Buenas tardes a todas y a todos. Procedemos, según el orden del día establecido, a la Comisión Informativa de Transparencia y Administración Provincial. Y siguiendo el orden del día, el primer punto, acta anterior, correspondiente a la sesión ordinaria del 17 de octubre del 2018. ¿Algo que comentar, algo que objetar por parte de alguien? Pues la damos por aprobada entonces. El segundo punto es moción presentada por el Bloque Nacionalista Gallego sobre expolio energético. Si tiene a bien, pues el proponente de la moción explicar a los componentes de la mesa pues en qué consiste esta moción. Sí, moitas gracias, señor presidente. Boa tarde a todas e a todos. Ben, está suficiente, extensamente explicada na exposición de motivos e agora simplemente vou a decir que, bueno, este é un tema que no que vamos insistindo desde fai moito tempo. Ahora mesmo temos tamén unha campaña para denunciar isto que nos calificamos como expolio enerxético, porque moi resumidamente non nos parece de recibo, non nos parece normal que nos, aquí no noso país, soportemos os custos ambientais, o impacto de producir enerxía eléctrica, que seamos moi excedentarios na produción de enerxía eléctrica, despois que se exporte e que ao final non nos beneficiemos en absoluto para nada desta condición de productores, que teñamos que pagar a enerxía eléctrica nos fogares, nas empresas, ao mesmo precio que, por exemplo, ponemos como exemplo sempre paradigmático o caso de Madrid, que é o gran consumidor, e que pensamos que é un agravio comparativo para o noso país e, sobre todo, que nos leva a situacións como a que estamos vivindo hoxe en día en fábricas que están a punto de pechar ou en proceso de pechar, precisamente por os costos enerxéticos que soportan, cando en outros sitios do Estado español sí se pode ter tarifas específicas e sí se pode, esas empresas que se radican nesas zonas do Estado español beneficiarse duns costos eléctricos reducidos. Entón, nós o que pedimos son instar a Xunta de Galicia que demande do Goberno Central tres cousas: a inmediata reducción do imposto do valor engadido sobre a electricidade, pedimos que baixe do 21 ao 4%, que exclúa a Galiza da orde definitiva para a tramitación respecto dos suplementos territoriais para o exercicio 2013 por atentar contra as competencias galegas en materia de tributación ambiental e por ser contrarias para os intereses do tecido social e económico galego, correspondendo ao Goberno do Estado asumir os custos que poida ocasionar a aplicación das sentenzas. En terceiro lugar, modificar a Lei 24/2013 de 26 de decembro do sector eléctrico de forma que se permita a regulación dunha tarifa eléctrica galega que Galiza poida beneficiarse pola súa condición de nación productora de enerxía eléctrica de peaxes máis baixas que permitan un abaratamento para os consumos domésticos e empresariais en compensación por soportar os custos sociais e medioambientais das instalacións de produción, como xa explicaba antes. Muchas gracias. Procedemos entón a votación desta moción. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Moitas gracias. Terceiro punto do orden do día, moción de urxencia. Non me consta, señor secretario, que conste en esta comisión ninguna moción de urxencia. E cuarto punto, rogos e preguntas. Algún rogo, alguna pregunta por parte de algún grupo político, algún diputado, diputada? Sí, gracias. Gracias, señor presidente. Boas tardes a todas e a todos. Dúas preguntas. A primeira, dado que apareceu alguna publicación por aí que pode estar un pouco distorsionado ou non, se nos poden pasar a lista das persoas que foron subvencionadas pola Diputación no último viaxe que se fixo ao exterior, falo de Argentina e Montevideo. A lista das persoas que foron subvencionadas pola Diputación. Tomamos nota. Foron máis persoas para as que foron subvencionadas. Tomamos nota e procederemos a dar a información íntegra. E a segunda pregunta, que mañá na Comisión de Termalismo, Turismo e Medio Ambiente, con respecto ao terceiro punto do orden do día da Comisión, o que se refere ao convenio de colaboración entre a entidade pública empresarial, Red.es e a Diputación de Ourense, que asista, e ademais así tamén ben, o director da área de transparencia do Goberno Aberto, o sea, o presidente da Diputación ou o director da área de transparencia do Goberno Aberto, para que nos poda explicar en que consiste isto.
Moi ben, pois non hai ningún problema. Procedemos a convidalo e eu creo que se non ten ningún inconvite pode asistir Toda perfectamente. persona que designe. Perfecto. Non, moi ben. Moitas gracias. Pois moitas gracias. Presidente, Sí, sí. si se nos pode pasar unha copia desa lista que fixo referencia o portavoz do diputado do Partido Socialista sobre as persoas que asistiron a esa entrega dese premio. Unha copia desa lista. Moi ben, gracias. Algún rogo? Alguna pregunta máis? Pois moitas gracias a todos e boas tardes.